Que vos dá medo desta industria agora mesmo? É unha boa pregunta. A min personalmente dame medo facer cancións malas. Spoiler, eu son bastante pureta, pero tranqui. E o que máis rabia me dá é o que coño, Martiño, como se non che coñecera de nada. Como se chamaba? Estáse convertindo máis que en peña que fai música é peña que está, sabes, en redes sociales facendo movidas. Todo ese esfuerzo eu creo que deberían de leválo a vamos a facer música de puta madre en vez de ser un producto de puta madre, sabes? O que me preocupa é que para xente como a eles que os acabe queimando moi rápido. E preocúpame máis canto máis me importa e me gusta o grupo. Que poida eu tomar algunha potencial mala decisión que poida rollo afectar a banda ou o que sexa, e como que teño moito medo a equivocarme, pero como en xeral, en todo, como que me teño que querer máis nese aspecto. Está moi guai que a día de hoxe todo mundo poda coller un ordenador e 4 vainas e facer música, pero que tamén ao mellor non todo mundo debería facer música, porque hai moita mierda por aí diante. De verdade. Isto que non sabe. É que bueno, porque a intervención de Tomás Xan sorride e dice isto cortamos. A ver, Esa é a miña opinión, que xa sei que son un puto cascarrabias e un puleta, pero...